Que tal, como están? Benvidos a un novo Terras de Santiago, que como sempre imos comezar facendo un repaso por algunhas das novas que se deron estes días na comarca. Por exemplo, o Concello de Vedra está moi activo últimamente no que a festa se refire. A súa próxima celebración que ven de ser representada será a Festa do Viño da Ulla. Tamén quixemos coñecer como traballa Cáritas Parroquial na Estrada. A ONG tivo que cambiar de local para poder ofrecer unha mellor axuda. Vedra prepárase para acoller unha das súas festas máis importantes, a que ensalza o viño da Ulla. O 13 de abril é a data elixida para esta xornada festiva, na que cada ano se dan cita milleiros de visitantes en San Miguel de Sarandón. Unha xornada que é todo un acontecemento en Vedra, como ben explicaba o seu alcalde, Carlos Martínez, nunha presentación que tivo lugar na Galería Sargadelos, en Santiago. O Concello de Vedra, a festa do viño da Ulla, pois é o acto social máis importante que ten. Non só o máis importante, senón o máis multitudiнаrio. Tanto é así que é o día que maior repercusión mediática ten o propio Concello de Vedra. Estamos falando dunha festa, estamos falando dun produto que é o viño, estamos falando dunha denominación de orixen, estamos falando de Rías Baixas, todo marcas que teñen unha trascendencia máis alá da nosa comarca, máis alá de Galicia, senón a nivel nacional e a nivel internacional. Para o rexedor vedrés, o viño da Ulla supón todo un potencial para o seu municipio e para a comarca. Por iso, Carlos Martínez non dubida en afirmar que hai que dar todos os pasos necesarios para que este produto axude á economía dos veciños. A festa é un altavoz para isto, para que empece a ser de verdad unha non só unha festa, non só algo agradable, non só algo turístico, senón que tamén dé de comer ás familias de Vedra, ben que a venta da uva, ben que a comercialización do viño, tanto como rentas principales como rentas complementarias. A Festa do Viño da Ulla terá como pregoeiro o actor galego Manolo Cortés, que tamén será distinguido como cabaleiro da Orde da Bota do Viño da Ulla, o igual que o escritor Xosé Neira Vilas. Por suposto, nesta xornada, o 13 de abril, non faltarán numerosas actuacións e os habituais postos para comer. Antes desta celebración, dende o 26 ao 29 deste mes, terán lugar unhas xornadas técnicas sobre a cultura do viño, nas que se tratarán temas como a poda ou as funcións do Consello Regulador. Ademais, Vedra, concretamente a Casa Cultural de Santa Cruz de Ribadulla, acolle este domingo día 30 de marzo o segundo certame de bandas de música xuvenís. A parte, a Escola de Música desta parroquia vedresa, organizadora do evento, cumpre 25 anos, motivo de orgullo para os seus veciños. O alcalde Carlos Martínez precisamente quixo destacar na presentación do acto a importancia que teñen entidades como esta para o municipio. Estas actividades presentadas son amplias, abundantes, diferentes, moitas delas, con unhas características ben importantes para demostrar que en tempos de crisis e con traballo e imaginación se poden facer moitas cousas e tampouco que algo de cartos fan falta, pero tampouco que fagan falta moitos. Como digo, gañas e interés e sobre todo un forte espírito de defender algo que é fundamental para non só para Santa Cruz, para Vedra, senón para toda a comarca da Ulla, como é a formación musical e a historia musical de todo este Val da Ulla. A Escola de Música de Santa Cruz de Ribadulla creouse oficialmente en 1989, aínda que anteriormente os mestres xa impartían algunhas clases. Este segundo Festival de Bandas Xuvenís contará coa participación, ademais dos anfitrións, da Banda de Caldas de Reis e da de Vilatuxe, pero a conmemoración polo 25 aniversario non queda aí. Están programadas máis actividades como unha exposición fotográfica ou teatro musical. Cáritas Parroquial de Estrada tivo que mudar de local hai un mes porque as necesidades apremian e que a ONG pasou de atender hai 4 anos a 20 familias a prestar axuda na actualidade a 120. As outras instalacións quedáronse pequenas para os malos tempos, nos que a entidade caritativa ten que volcarse cada vez máis coas persoas sen recursos. A parte que, como damos clases tamén de apoio escolar aos nenos, os transeúntes andaban sempre polo medio, os transeúntes veñen como veñen os pobres, entonces eso foi o que nos empuxou a cambiar de local. Temos este local que inauguramos fai un mes e, bueno, de momento cumple cas expectativas que nos tiñemos de cara a él. Dentro de pouco, se siguen as cousas, quedarános pequeno tamén, pero, porque claro, hai que ter en conta unha cosa que fai 4 anos aquí de Cáritas atendía a 20 familias, hoxe en día atende a 120.
A axuda que presta Cáritas na Estrada vai dende a doazón de roupa ao reparto de alimentos. Ata as súas instalacións achéganse día a día moitas persoas en busca de mellorar a súa calidade de vida, pero a organización axuda en outros moitos aspectos a estas persoas en situación de precariedade económica e exclusión social. O ropero que con alimentos axudamos tamén pois aos que teñen problemas de alquiler, pois para que non sean desahuciados, a pagar recibos de luz tamén, para que non lle corten, gas, bueno, eso con respecto ás familias, aparte dos alimentos, e despois tamén axudamos pois aos transeúntes, damos alimentación e alojamento por un día e un billete para o siguiente para que se movan, para que non estén continuamente aquí, senón Cáritas non podría soportar toda esa carga, non? E aparte, bueno, pois axudamos tamén dando apoio escolar aos nenos. Temos tamén clases de costura para as mulleres que queiran. Temos tamén clase de punto para as mulleres que queiran. Damos español a todos os inmigrantes que veñen aquí para que se incorporen á nosa sociedade. Temos terapia de alcohólicos tamén. Pero o certo é que cubrir necesidades básicas como vestir e alimentarse son dúas das vertentes máis destacadas en Cáritas. Todos os miércoles, de 10:30 a 12:30, ábrese o ropero e funciona como unha tienda. O que pasa é que aquí non se paga, aquí levase gratis. Cada un vai buscando o que lle interesa, vai nos retirando. E cos alimentos, o reparto está un pouco máis medido? Sí, os alimentos entréganse en función dos membros de familia que sean, valorando sempre donde hai nenos, por culpa de que tampouco lle podes dar os mesmos alimentos a unha familia que sean 8 e teñan 4 ou 5 nenos, que a unha que sean 2 e sean maiores. A alimentación xa é distinta, entonces hai que valorar todo eso. E todo isto é posible grazas á cidadanía que participa nas chamadas operacións Quilo e que entrega ao ONG roupa que xa non utiliza e que de tanto valor pode ser para outras persoas. A xente de empresas, a xente ven depositar roupa aquí, entonces as voluntarias reciclan e colocan nas estanterías portallas e despois a xente collase. E os alimentos, pois, temos unha operación Quilo cada ano, donde recollemos alimentos para aguantar máis ou menos o resto do ano. Aparte de que hai empresas particulares que siguen mandando cestos de compra continuamente. Na Estrada tamén están moi satisfeitos coa colaboración de algunha empresa, como é o caso do restaurante Sala Gradín, que ofrece 25 menús de balde cada semana. Tamén presta a súa axuda desinteresada á panadería Rubín. O restaurante Sala Gradín o ano pasado tomou a iniciativa de colaborar con nós con unha cantidad de menús. En principio van a ser 450, despois xa quedaron en 500 e pico. Despois, por fin de ano, por fin de ano e por Reyes, hubo menús. Despois hubo 15 días seguidos de menús todos os días, de lunes a viernes. E agora estamos 25 menús todos os jueves. Todos os jueves, ás 12 da mañá, chega a furgoneta con 25 menús para 25 familias. E que toda axuda é pouca e máis en tempos de crise. Todo o que tes é sempre pouco. Por moito que teñas para dar, a necesidade máis grande. Entonces, canto máis teñamos nós, máis teñen os veciños, os usuarios que os necesitan. Se non podemos dar. Do que non hai, non se pode dar. Entonces, no que nós necesitamos é a colaboración, de que a xente siga colaborando con nós e as empresas tamén, as empresas que poidan. En Cáritas da Estrada desexarían ver estas instalacións máis baleiras, sinal de que a situación das familias e das persoas de paso que atenden a diario vai mellorando e xa non os precisan, pero mentres a súa idea é traballar polo ben dos que non atravesan un bon momento, o gallá pasaxeiro.
Abrimos agora capítulo de reportaxes. Estivemos en Bertamiráns cunhas mozas que forman o grupo de pandereteiras As Maianas no concello de Ames. Quixemos saber como se formaron, que é o que fan e os seus próximos obxectivos e, sobre todo, escoitar a súa música. Ayala, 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 la, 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 ayala, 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 la, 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 ayala, ayala. As Maianas somos Inés, Ainhoa, Ruth, Irene, Cruz e Lidia. Aínda que Lidia non puido estar neste ensaio, é que aparte do seu amor pola música, no grupo de pandereteiras As Maianas confluen diversas ocupacións profesionais. Iso sí, sempre atopan un oco para reunirse e ensaiar dende que hai uns anos se atoparon nun obradoiro de música no concello de Ames. No 2007 formamos, empezamos a ir a un obradoiro de pandeireta e canto tradicional. E nada, cos paso do tempo empezamos a formar grupo e a facer equipo, digamos. E nada, cando o Concello nos abordou a posibilidade de gravar un CD, pois dixemos que sí, adiante, e despois dixemos que quixemos vagar un pouquiño máis en liberdade. Fixemos a asociación e nada, As Maianas que estamos agora. Dende entón comezaron a voar, chegando a gravar 2 discos e con Lidia, a profesora nese obradoiro, como impulsora. Hai un poquinho de todas, non? Pero un poquinho máis á cabeza foi Lidia, que é xusto a que falta hoxe, e nada, que era a nosa mestra de pandeireta, e, pues entre todas nos animamos a fundar a asociación para empezar a camiñar, e nada, empezamos a tocar, empezamos a facer novos temas de composición propia, e nada, xa empezamos a tirar un poquinho máis para adiante como grupo. As Maianas teñen cada vez máis recoñecemento, sobrepasando os límites de Ames, aínda que o que lles importa é facer o que lles gusta. Normalmente hai unha asociación aquí que se chama Pedra do Fuso, que foron os primeiros en invitarnos para Magosto, San Troidos, San Xoán, e empezamos a salir un poquinho por aí. E a maiores, colaboramos con moitos grupos de fora, sobre todo de Pontevedra. Hai un grupo aí, Os Alegres, que nos empezaron a meter un poquinho no mundo de Pontevedra e abrirnos un poquinho as fronteiras fora de Ames. Pero voltemos aos ensaios. Como se preparan estas 6 mozas? Os ensaios son algo complicado, porque como facemos moitas cousas distintas todas, sempre nos resultou un pouco complicado poñernos de acordo nunha hora, nun día. Entón ensaiamos os sábados pola mañán, que é o único día no que ás 6 temos libre para poder ensaiar. E quedamos 2 horiñas, 3, de 11 a 2. E nada, os ensaios son máis da metade falar, non? Contarnos un pouco a nosa vida, poñernos o día, falar de actuacións que imos ter, de novas cousas que queremos facer, e logo, pois tamén tocar, claro. Voltemos tamén ao seu último traballo titulado Como canta, para achegarnos ás súas cancións, e que elixir as pezas do repertorio non sempre é doado. Cando comezamos, o noso repertorio era fundamentalmente tradicional, eran cancións de recollida, que sobre todo era Lidia as que recollía polas aldeas, que escoitaba en cintas de outros grupos tradicionais, pero logo así, a partir do 2007, 2008, aquí Inés e Ruth puxéronse a compoñer, entón xa comezamos a introducir temas de composición propia. E agora, fundamentalmente, o que facemos son temas propios, e imos reciclando tamén algún deses que quedaron aí tradicionais. O grupo non quere quedarse estancado, polo que, sen deixar as raíces da música tradicional, decidiu innovar e introducir instrumentos nas súas pezas, o que non lles está a sair nada mal. Temos instrumentos tradicionais de percusión, a pandeireta, o pandeiro, as cunchas, a pandeira tamén, e logo metemoslle tamén a guitarra española que a toca Inés, o clarinete que toca Lidia, a flauta tenor que tocan Irene e Ruth, e imos aí un pouco innovando. O certo é que non todas son do concello de Ames, pero como se o foran, As Maianas son iso, un grupo que naceu no Val da Maía. O nome de Maianas foi aquí unha proposta de miña tía, a nai de Inés, tamén, porque estábamos aí intentando buscarnos un nome, porque claro, queríamos empezar a sair a tocar soas e non tiñamos como chamarnos. Entón Maianas ven un pouco xentilicio do Val da Maía, que eran as señoras cantantes iban á festa, a zona do Val do Dubra, de Santa Comba, por aí, cando chegaban, dicían, aí veñen as Maianas. Entón, así quedou o nome.
Algunhas comezaron a tocar instrumentos musicais dende pequenas, outras foron aprendendo ao longo do tempo, pero todas teñen o mesmo sentimento pola música galega e toda a ilusión para seguir medrando. Nunca demos por pensar que acabaríamos aquí, onde estamos agora. Do folclore imos ao deporte, porque no Concello de Oroso puidemos falar e comprobar a súa destreza coa bicicleta con algúns dos membros do Tambre Bike, un club que se acaba de formar novamente e que teñen moitos plans de futuro. Imos ver quen son. O meu nome é Fernando Abad Roca, son o actual presidente do Club de Ciclista Tambre Bike do Concello de Oroso. A proposta que fixemos este ano xa ven madurando dende fai tempo atrás. Un grupo de ciclistas de outros clubes pois vimos observando que nesta comarca pois que facía falta pois integrarnos todos e formalizarnos todos nun clube. Como ben acaba de explicar Fernando, o Concello de Oroso conta dende agora cun club de ciclismo, o Tambre Bike, que acaba de estrearse despois de que un grupo de corredores decidiran dar o paso de formar a súa propia escuadra. Os corredores empezámonos a coñecer nas competicións, pola zona, empezamos a adestrar xuntándonos, facendo grupos de adestramento, especialmente xuntámonos a Mancio Espiñeira, Ismael Vieites, Antón Ruanova. Ademais do triatleta Antón Ruanova, o Tambre Bike tamén conta nas súas filas coa viguesa Marina González, destacada en duatlón. Pero ademais de compoñentes máis profesionais, no club queren achegarse aos afeccionados, sobre todo os máis novos. O objetivo fundamental, sobre todo, é pensando un pouco nas escolas de ciclismo, nos rapaces. E logo despois que a nosa comunidade que vexa que lle damos un punto de cultura montado nunha bicicleta. Pois iso, que no Tambre Bike hai cabida para todos. Por exemplo, nas súas filas está tamén Amancio, campeón sénior do Open Galego de mountain bike. Son o actual campeón do Open Galego de mountain bike na categoría de rally, que é a modalidade olímpica,
E o ano pasado fixe unha temporada moi boa que me levou a acadar este premio. Principalmente, isto para min é unha afición, e xa que somos todos coñecidos, este pobo, pois que menos que a afición que ten, que merece un equipo ciclista, entonces, pois os comezos sempre son difíciles e axudar a que isto vaya medrando pouco a pouco. E con este equipo pensa prepararse a fondo para os seus obxectivos. Este ano o meu obxectivo está un pouco máis complicado. Empezamos nunha competición en Lanzarote, unha competición internacional, na que acudimos xa 4 componentes do Tambre Bike a Lanzarote, na que tivemos unha boa experiencia, a verdade. Tive unha caída o primeiro día, e levo arrastrando desde Lanzarote, e non me está axudando nada a temporada. Xa a principio da tempada, houve 2 carreiras, non puiden ir a ningún aínda, pero bueno, ahora pouco a pouco, espero que as molestias vayan remitindo e poida empezar a ir xa a competir, e pouco a pouco, pois ir loitar por estar entre os 10 primeiros do ranking. E de caídas sabe ben Xosé Manuel que se uniu ao club por pura afección, con todas as consecuencias que ten este deporte da bicicleta. O meu é divertirme, porque non teño tempo, agora teño unha nena pequena e non podo. De feito, o outro día fun a primeira carreira que se celebrou aquí en Santiago, unha carreira así nocturna, e de feito tuve unha caída, así un pouquiño aparatosa, porque claro, non estar acostumbrado nin a entrenar, nin a andar, pero bueno, o meu é máis ben, pois, este ano, pois, tomalo con calma e ir ás carreiras que poida e disfrutar un pouco con esta xente que é moi boa xente. Xavier, outro dos componentes do Tambre Bike, acláranos que non hai idade para a bicicleta, xa sexa para pedalear en montaña ou na estrada. No clube, efectivamente, hai posibilidade para todas as disciplinas que hai dentro do ciclismo, tanto o ciclismo en estrada como o ciclismo en mountain bike. E, ao mesmo tempo, tamén hai posibilidade para que todos os aficionados, sexan do nivel que sexan, pois que poidan participar. Do que se trata é de integrar e de que é certo que aquí no pobo pois hai unha cantidade importante de xente que se dedica ao ciclismo, que practica o ciclismo en calquera das súas modalidades, pero ata o de agora pois cada un iba pola súa conta e o que tratamos é de agruparnos, de coñecernos e de poder formar un clube para compartir entre todos, non? Este deporte que é o que nos gusta realmente. O que está claro é que hai que ter ilusión por isto do ciclismo, sexa para competir ou para levalo con máis calma. A xente que se dedica á competición pois só é adestrar bastante a miúdo e entón, bueno, pois ás veces adestran sós, pero outras veces organizamos quedadas. Normalmente hai uns días estipulados por semana e as fins de semana a unha hora determinada e soemos xuntarnos pois en grupiños, pero bueno, a xente que se dedica máis en serio á competición só é entrenar pola súa conta moitas veces, sí. E parece que de calma precisamente algúns non entenden porque entre os membros do Tambre Bike hai quen se atreve cunha proba tan dura como Ironman. O meu obxectivo principal é participar no próximo Ironman que se vai facer aquí en Galicia, en As Pontes, que é o 15 de junio. E aí intentaremos acabalo. Como o estás preparando? Pois entrenando duramente. De feito, ainda acabo de vir a hora de facer bici, que é unha das partes máis difíciles porque son 180 km e hai que estar moi ben para despois salir a facer a maratón. De momento no Club Tambre Bike son 20 corredores, pero a idea é claramente seguir medrando e acoller a todos aqueles grandes e pequenos con máis ou menos práctica que se interesen polo deporte da bicicleta. Para rematar este espazo por hoxe imos quedar cunhas imaxes que nos achegan a un dos tesouros do Concello da Estrada.